días a todos e a todas, moitas grazas por estar aquí en este acto, especialmente darlle as gracias a Ofelia, Conselleira de Educación, por acompañarnos na inauguración do que quere ser un gran clube de ciencias para o centro do CPI Mosteiro Meis. Por ser un proxecto piloto, non hai experiencias previas, por lo tanto, todo o que fagamos nós aquí é novedoso, pode ser novo, e pode servir tamén un pouco de motivación para que outros centros se arrimen a esta experiencia, non? Como sabedes moi ben, o Clube de Ciencias o que pretende simplemente é fomentar a investigación, fomentar o espírito crítico, é dicir, isto que facemos sempre, facernos preguntas e intentar buscar respostas, e tamén, por suposto, que daqui salga no futuro algunha vocación científica, é dicir, sobre todo entre as nenas, porque sabemos por experiencia tamén, así hai estudios que demostran que se arriman menos ao mundo das ciencias. Bueno, todos os que estades aquí, que fostes elixidos por os compañeiros para esta inauguración, traballastes o tema a base de preguntas. En ciencia sempre hai que empezar facéndose preguntas porque senón sería imposible avanzar, non? Entón, vamos ter moito placer, moito gusto en escoitar aquilo que traballastes. Son, en principio, preguntas das que se poden inferir posibles respostas, pero hai que buscalo a través da experimentación. Entón deberían surxir posibles experimentos sempre factibles, sinxelos, que esperamos que a experiencia sea gratificante e escoitarvos a todos e a todas cal foi a vosa proposta ou que traballastes nas clases. Bueno, por a miña parte nada máis, porque me dixeron que tampouco me podía estender moito. Os protagonistas en este momento sodes todos os que estades aquí, vale? A todos e a todas, creo que teño pouco tempo, vai ser suficiente. Primeiro, para felicitarvos por ese premio, que creo que debería ser conocido fora do propio centro, que moitos sepan, a que chegou por eso, que é interesante. E logo, felicitarvos novamente por esta creación deste club, porque me parece que é un recurso educativo ideal, porque é outra maneira de acercar a ciencia fora do que é o ámbito académico ou escolar. Eso, porque decimos que é unha actividade extraescolar que permite facer, quizás unha tarea de campo ou a pé de calle máis interesante, como ya apuntaba un día a Camilo, que creo que ten bastante mérito en toda esta actividade. Nada, desde o Concello felicitar a todos os nenos que son os representantes que ides a trasladar esas inquietudes que tendes dentro do mundo da ciencia. Nada, espero que isto teña frutos e que siga adiante e que se leve a cabo, teña un fin o maiormente positivo que sea posible. E nada máis, animarvos e felicitarvos por esta iniciativa, que desde o Concello, desde logo, eu me fago eco e reitero a miña enhoraboa e adiante con este proxecto. Agora vai vir a representante de cada clase para expoñer as súas preguntas e os experimentos que queren realizar. Empezaremos cos da ESO e despois os de primaria. Comezará Nerea, a miña compañera de cuarto, e despois será terceiro, segundo, primeiro e despois primaria. Son Nerea, son a representante de cuarto. Tras debatir todos xuntos, seleccionamos as seguintes preguntas. Pódese usar a enerxía da mente para mover unha máquina? E é posible forzar o canibalismo entre organismos da mesma especie? Ademais, gustaríanos realizar as seguintes experiencias: recrear a caída dun meteorito e crear un arco da vella. Que pasaría se o mundo xirara ao revés? Como se crea un espazo onde non existe a gravidade? Bueno, tamén temos dúas experiencias. A primeira consiste en crear unha masa non newtoniana e a outra en repetir o experimento de facer arder un barco de papel con sodio en contacto coa auga, o do accidente do casón. Bueno, eu chamome Pablo, son representante de terceiro B e na nosa clase, despois de facer varias preguntas, chegamos á conclusión de dúas preguntas, de como se imaginan os colores unha persona que naceu cega
E despois, si é verdade que cando unha muller embarazada se toca cas mans cheas de marisco nunha parte do corpo, o bebé nace con unha marca nesa mesma parte do corpo. E despois queríamos facer a experiencia de frotar un globo cunha naranxa e ver que o globo estoupa e saber por que estoupa. Estamos solos no universo e por que se forman os tornados. Os experimentos que escolleu nosa clase foi mezclar hipoclorito con alcohol de 96 nunha botella e mesturar mentos con Coca-Cola e un globo na parte superior. Ola, eu son Álvaro e veño representando a clase segundo B e despois das votacións hubo un doble empate nas dúas preguntas e nos experimentos. Son tres. As preguntas, por que o universo é infinito? Porque unha vela se acende cando se apaga, refírose, cando se apaga o fume que desprende, se lle acercas un mecheiro, podes acender, por que razón? E por que o mercurio líquido é un metal? E despois os experimentos, augarrás con papel de aluminio, e mezclalos, cementos de goma para aislar unha casa, e levitación magnética. Ola, chámame Alejandro e represento o primeiro A. As preguntas que escollemos son: canto sangre precisa un humano como mínimo para vivir? E é posible que o ser humano nazca dun ovo? As experiencias que queremos facer son aprender a levitar e facer un petardo sin pólvora. Ola, son Lucas de primeiro B e as preguntas que fixemos foron: existirán novamente os dinosaurios? Pódese construir unha máquina do tempo para viaxar ao futuro? Tamén queremos facer estes experimentos. Gustaríanos facer un volcán e tamén conseguir un lume de moitas cores. Ola, chamome Nerea e vou representar os de primeiro. As preguntas son: que foi antes, o ovo ou a galiña? Por que ao facer viño, se pisamos as uvas tintas, pican as pernas e coas uvas blancas non nos dan? A experiencia que queremos realizar é: usando unha lupa proxectaremos a imaxe que vemos na pantalla do móvil nunha parede. Como se fan as pinturas de cera de cores? Pódense distinguir os planetas mirando polo telescopio. Como se ve o sengumo no microscopio? Todos os animais teñen igual o corazón. Por que se produce o arco da vella? Por que hai pintura que brilla na oscuridade? Como se forman as cores do arco da vella? Como se consegue facer pintura como os dos cromos que brillan na oscuridade? Por que o mar cambia de color? Como saben os nosos osos que se teñen que mover? Experimentos con volcáns e cambiarlle a cor a unha flor. Por que se produce el aire? ¿De qué están compuestos los árboles? Por que hai bisiestos? Por que hai animais que mudan a pel? Movimentos da terra, formación do arco da vella. Como se formou o universo? Que é un burato negro? Como observar unha gota de sangue por dentro?
examinar un corazón por dentro. Miranda veña representando a clase de cuarto A. Preguntas: de que están feitas as estrelas? Por que se nos pasan as ganas de facer pis? Experiencias: separación de aceite e auga, vaciar un ovo sin romper a frasca. Hola, son Rubén e represento a cuarto B. De onde sae o inicio do universo? Se non plantaches algo, por que nace? Experiencias: por que se desfai o papel ao mollalo? Por que se mesturas algo cun colorante todo colle esa cor? No tengo ninguna pregunta, ninguna respuesta. En nuestra clase no fixe ninguna. Solo vou contaros isto. Xavier Balmis, o cirurxán español e 22 nenos milagre, o médico persoal do rei Carlos IV e 22 nenos con viruela embarcaron en 1803 con un único propósito: percorrer América, China, Filipinas, inoculando vacina contra a enfermidade. Eles protagonizaron unha das xestas humanitarias máis importantes da historia da medicina. Hola, chamo Fernando, son a representante de Situar e seleccionamos estas preguntas. Por que se te metes na agua ralentizas o teu movimento? Por que se te metes un lápiz en un vaso con agua parece que está roto? Experiencias seleccionadas. Que acontece se mezclas bicarbonato con vinagre? Que acontece se conectas un limón a un enchufe de bombilla? Hola, chamo Mainara, son a representante de sexto B. Estas son as nosas preguntas. Por que as nubes son blancas se a auga é transparente? E como consiguen a electricidade as anguías? Estas son as experiencias seleccionadas. Queremos ver o sangue nun microscopio e saber as células que ten. Bueno, agora xa terminaron as preguntas e as experiencias que todos desexamos probar. Agora, que o director nos dé unhas palabras para todos. Simplemente deciros, hay algunas preguntas que me hicieron bastante, bueno, me resultaron bastante curiosas. Por ejemplo, lo de la masa no newtoniana, que eran los de cuarto por ahí, no tenéis que explicar lo que es. En cualquier caso, lo que quería decir es que, bueno, desde el centro estamos intentando pues empujar el espíritu científico, que haya ahí un germen aquí, que Mosteiro se convierta en un nicho de científicos y que llevéis el nombre de Mosteiro por ahí adelante con orgullo, ¿no? El centro es todo un lujo que hayamos entrado en esta convocatoria, solo 10 centros de Galicia, y entonces, bueno, felicitar pues al que hizo un poco el encargado de hacer el proyecto, que fue Camilo, todo no por hacerse cargo, ¿no?, de lo que es la coordinación, que esto es un trabajo extra, pero bueno, que cogen con ilusión y seguro que lo van a hacer fantásticamente bien. Desde luego, desde el centro siempre los vamos a apoyar a tope con este tipo de iniciativas y bueno, nada más, simplemente deciros que en vuestra mano está, para tener interés y a ver si sale aquí un germen de científicos de cara al futuro. Y pienso que bueno, ya con esto nada más. Además, uno timbra hace un momentito, o sea que no pasa.